Isto é normal e isto non é normal. E sabes por que non é normal? Este é o cole de prácticas, o cole dos nenos e nenas da Labañou, que ven como cada ano eles e elas van medrando e as deficiencias do seu centro tamén. Recentemente tivemos a oportunidade de visitalo e de comprobar efectivamente como a falta de mantemento ten afectado moi severamente a este centro educativo. Dende humidades que presentan as aulas e outros espazos educativos comuns, até importantes deficiencias na instalación eléctrica, baños pechados, a zonas de recreo e de xogos inutilizadas, ou mesmo graves deficiencias no que é a propia estrutura do edificio e tamén no sistema de ventanais. Evidentemente, todo isto ten responsáveis. A falta de mantemento ao que levan sometido este centro educativo tanto o Goberno da Xunta de Galiza como tamén o propio Goberno municipal, que é o encargado do seu mantemento ordinario. A AMPA xa ten manifestado en sucesivas ocasións todas estas deficiencias, tanto ao Goberno da Xunta como ao Goberno municipal. E as dúas administracións fixeron o que nunca se debe facer: ouvidos xordos. Isto sí que non é normal. Por iso, dende o BNG xa temos trasladado no Parlamento un conxunto de iniciativas reclamándolle ao Goberno do Partido Popular que ten que mirar para o CEIP de prácticas. E por iso lle reclamamos que nestes orzamentos de 2025 dispoñibilice unha partida económica para comezar o que o CEIP de prácticas necesita, que é unha reforma integral. Porque a comunidade educativa deste cole de Labañou merece un centro digno e seguro.